O texto bíblico de hoxe é João, capítulo 10, versículos de 27 a 30. Jesús está falando aos judeus no templo de Jerusalén e lles diz: Miñas ovellas escutan miña voz. Eu as coñezo e elas me seguen. Eu lles dou a vida eterna e elas jamais se perderán. Hoxe é o domingo do Bon Pastor. A imaxen do pastor é moito frecuente, coñecida no Antigo Testamento. O pastor representaba as lideranzas civis e religiosas do pobo. O profeta Ezequiel fala que Deus será o verdadeiro pastor do seu pobo. E depois Jesús asume esta imaxen do pastor dicendo que ele é o bon pastor, aquel que dá a vida pelas ovellas, que as cuida, que as ama, que as protexe, que as coñece. Porén, o texto de hoxe, máis do que falar do pastor, fala das ovellas, fala de nós, os seguidores de Jesús. E que é que nos pede o texto de hoxe para sermos verdadeiros seguidores de Jesús, para ser bons cristãos? Dúas coisas. Primeiro, escutar a voz de Jesús e depois seguilo. Escutar a voz de Jesús. En este mundo, o mundo da comunicación, que difícil é escutar a voz de Jesús. Outras voces, as voces da media, soan con máis forza, gritan máis. E é probável que, se non estamos atentos, elas, esas voces, predominen en nosa vida. No final, nós vivemos neste mundo, escutamos a televisión, entramos nas redes sociais, e tudo isto vai configurando nosa mentalidade. Se non estamos atentos, pode que a voz de Jesús fique perdida no medio de todas esas voces. Como podemos recuperar, resgatar a voz de Jesús? Como podemos escutala? No silencio da oración. Ese é o lugar onde a xente se encontra verdadeiramente con Jesús e escuta a súa voz. Tamén podemos escutarla a través das Sagradas Escrituras da Biblia. Podemos escutala tamén a través da voz do Papa, dos bispos, dos sacerdotes. Porén tamén a través desas persoas boas que Deus coloca en noso camiño. Deus nos fala, Jesús nos fala tamén a través da natureza. Escutemos a voz de Jesús. Para iso façamos silencio. E en ese silencio da oración escutamos a voz de Jesús que se transmite a través de nosa conciencia. Jesús nos fala a través de nosa conciencia. Cuando estamos en silencio na oración, aí ele se manifesta. E como se manifesta? Dicéndonos cual é a vontade de Deus sobre nós. Escutar a voz de Jesús é escutar a vontade de Deus sobre nós. Mais non é suficiente isto. O segundo paso que Jesús nos pede no texto de hoxe é seguilo. Ou sexa, cumprir aquilo que ele nos fala. Seguir Jesús é viver como ele viveu. Ás vezes nós reducimos nosa fe a unhas prácticas religiosas, a uns ritos. Iso non é suficiente, iso non é tudo, iso non é o máis importante. O máis importante é seguir a voz de Jesús, viver como ele viveu, ser como ele. Ele non veio aquí neste mundo para reformar a liturxía, tamén non veio para explicar unha doutrina teórica ou unha moral. Ele veio para ensinarnos a viver na presenza de Deus. Confiando en Deus, ensinándonos a viver con liberdade, con a mesma liberdade que ele viveu, ensinarnos a viver amando ao outro, principalmente as persoas máis frágeis, vulneráveis, pequenas, humildes, pobres. Jesús veio tamén a ensinarnos que o diñeiro, os bens materiais non son os máis importantes. Nos ensinou a viver dunha maneira austera. Tantas coisas Jesús nos ensinou. Seguilo e viver como ele viveu. E o que ele nos promete cando o seguimos? Non promete suceso, éxito, diñeiro, poder, fama, prestixio. O que ele promete é vida eterna, vida plena. Aquele que o segue vive en plenitude. Ese é o maior presente que Jesús nos dá cuando o seguimos. E no texto de hoxe ele diz tamén que quen o segue non se perde. O sexa, ten un horizonte, ten un sentido pelo cual ele vive. Seguir Jesús dá sentido á nosa vida. E hoxe que é o día das vocações, podemos afirmar que esas vocações que tanto precisamos na Igrexa, vocações religiosas e sacerdotais, chegan non pela propaganda, mas pelo testimuño. Si você, pai, mãe, é testimuña da fe seguindo Jesús, tal vez en túa propia familia pode surgir algún padre, algún relixioso, algunha relixiosa. Hoxe recemos tamén pelas vocações, mas principalmente testimuñemos nosa fe para que continúe habendo sacerdotes relixiosos e religiosas. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.